Benvidos e benvidas á lanzadeira do B612, máis alá de Orión. Visitaremos os espazos da estrela M Mendoza 75 e o seu acabado de nacer sistema Nova, composto de 3 planetas: contemporánea, tradicional e electroacústica. É posible que durante a viaxe se produza unha cicloxénese ou cambie a dirección do vento. Cousas do directo, non se preocupen. Están entre profesionais. A atmosfera será agradable. A humidade e a presión das teclas será intermitente e moi sonora. Nas altas presións notaremos como se acelera o corazón. Non se preocupen. Están sentindo. Déixense levar.